Clara, que tal? Moi bons días. Bos días. Bueno, efectivamente era o que decía, porque moitas veces agasallarnos unha planta, como eu lle podo agasallar a Paulino, ou mercamos unha, e tamén hai que darlle esa benvida ao chegar ás nosas casas, que parece tontería, pero non, Parece tontería, pero esas primeiras semanas dunha planta nova na casa son moi importantes para empezar co bope. O caso é, cando nos mercamos unha plantiña, elas chegan de un centro onde estiveron medrando, non un viveiro. Que pasa nestos viveiros? Ali teñen as súas condiciones ideais. Están en perfectas condicións de humidade, temperatura para medrar, non? Destos lugares pasan as floristerías, grandes superficies, onde nosotros as mercamos. Aí é cando eles empezan xa a estar un pouco moscas, porque empezan a estresarse. As plantas non se diferencian tanto en nós nese aspecto. Estrésanse moito cos cambios, sobre todo cando imos a pior, cando teñen menos luz, menos temperatura, menos humidade. Vale, por eso, cando nos as metemos na casa, cando cometemos moitos errores, soe suceder que de repente, ás 3 semanas ou así, a planta comeza a dar sinais que nos descoñecemos que significan, e, bueno, pois depende do caso, moitas morren, outras non, siguen aí, pero sempre é como que teñen un deterioro que é difícil de cambiar. Entón, como lle damos esa benvida, Clara? É moi sinxela. Vale, punto número 1, nunca as regarás. Nunca as regas. O sea, se de repente ti ves que a planta está moi sedenta e ten moita sede, sí, pero cando nos mercamos unha planta está fermosa, por iso a mercamos, porque está ben. Entón, nunca regarás unha planta, somente se rega cando ela precisa. Se a regásemos, seguramente a afogaríamos. A seguinte, non a trasplantarás, baixo ningún concepto. A xente normalmente di, claro, teño aquí este tiesto fermosísimo, enorme, de cerámica, que merquei a propósito para esa planta, que merquei para esa esquina, non a trasplantarás, porque se o faz, a planta está xa nun proceso de estrés, e se a trasplantas é que estamos sumándolle máis, e nos unimos á primeira norma, que se a regas nunha maceta máis grande, podela afogar. Entón, o que sí que podes facer é limpala. Por exemplo? Por exemplo, non? Eu traio aquí, simplemente, para darlle á xente unha idea. Normalmente facemos esa unión coa nosa nova planta, regándoa, pois imos deixar o de regar nun segundo plano e imos poñernos un pouco de musiquiña na casa e imos limpar as súas follas. Con que as podemos limpar? Pois únicamente con auga, como pode ser neste caso para pulverizar as follas. Eu gústame como pulverizalas. Bueno, isto ten así como un ralentí, que é moi cómodo en realidade para coidar delas, e limpamos az en vez. Pero que pasa? Ás veces, cando nos traemos plantas de fora, poden vir con praguiñas, non? Que aquí unimos a limpeza coa última norma. A última norma é non as xuntarás con outras plantas. Claro, porque poden contaxiarse, igual que nos contaxiamos tamén cos virus dos demais. Igual, e ti imagínate ter que, se tes 10 plantiñas na casa, ter que limpar 10 plantas dunha praga, ter que limpar unha. Entón, nos o que facemos é non xutala con outras. E o que sí que podemos facer cando chega para previr ese contagio nas praguiñas é utilizar un xabón potásico, un xabón brando como este que teño aquí, que podémoslo topar en supermercados. Aquí xa teño unha mezcla feita, que para a xente que está interesada, esta mezcla de xabón potásico, como ves, é unha auga xabonosa, e o que fai é que por contacto, se hai praguiñas, morran. A disolución é moi sinxela. Unha cucharadita de xabón en auga quente, en medio litro de auga quente, outro medio litro de auga fría, eso ten que estar moi ben diluído, bueno, deixámoslos que collan unha temperatura ambiente e xa podemos limpar. A min gústame, despois de aplicar o xabón, deixar actuar como, non sei, 10 minutos e despois aclarar a miña planta. Porque se isto está nun espazo con moita calor ou llega ao sol directo, podemos queimar a folla. É importante non facelo. Despois, no tema de, por exemplo, as ubicacións, ter en conta o que dicía ao principio, as plantas veñen dun lugar onde están no seu ideal, o sea, no entorno coa cantidade de luz que precisan. Se non teñen esta cantidade de luz, é moi fácil que de repente morran. Que a ubicación é moi relevante. Aí iba, como se me dá tempo, a coller outro tema. Sobre 2 minutos temos. 2 minutos? Vale. Ou por lo menos empezado. Vale, pois entón vou a ir directamente ao tema das sinais das plantas. Como podemos saber que unha planta non ten suficiente luz? Aquí, por exemplo, eu teño este potus que está nunha estantería moi alto. Vale, creo que podese apreciar unha distancia no tallo das folliñas entre elas e que conforme chegan ao final está cada vez máis xuntas. Dá casualidade de que esta parte de aquí está máis abaixo e dalle máis luz. Entón, cando unha planta non ten suficiente luz, etiólase. Non sei se de repente hai unhas imaxes que pasei por aí,
Si, temos dúas fotos. Querías algunha desas fotos? Podemos poñelas. Esa, por exemplo, unha planta que ten a súa ideal de luz. A planta crece moi pretiña, moi arrexuntada. En cambio, a etiolación sería, non sei se está, pero hai esta mesma planta... A outra foto, si que ponemos ahora, Clara, por suposto. Pois é a mesma foto, é a mesma planta, simplemente que ten moitísima menos luz, entón, ela que fan? Aí a temos. Pois aí está, é a mesma planta. Que fixo? A planta para buscar a luz, no ápice, na punta, no extremo do crecemento, como que estírase para poder consumir o mínimo de enerxía, pero estar o máis lonxe da plantiña, do que da luz. Sí. Por exemplo, se te fixas aquí, mira, teño un tallo enteiro que non ten folla algunha. É que esta planta está na mesma estantería, pero máis arriba. Entón, que facemos? Cortamos directamente? Cortamos a planta, a intentamos mover a un sitio con mellor luz, con isto podemos facer escallos, para que ela comece un crecemento un pouco máis frondoso, senón quedaríamos con zonas calvas, e aquí, por arte de maxia, non volven crecer follas, o ideal é podalas. Claro, pero, facer un escallo. Mira, non me gustaría que te marchase sin falar do teu webinar que tes este xoves. Que ven sendo? Xa, é moi forte. Que? Nada, vou facer un webinar gratuito para, bueno, con 3 consellos fundamentales para o bo cuidado de plantas de interior, falar, pois, un pouco de o que das regas, o tema da luz tamén o imos tratar, bueno, en realidad estou nerviosísima porque... Si, escoita, eu non sei o que é un webinar, perdona. Un webinar é como, a verdade é que é como un directo online. Vale. Tes como un link, ¿no?, de acceso... Que nos conectamos? Por Instagram, por exemplo, contigo? Como nos conectamos? Se de repente alguén está interesado a vir este webinar, si nas miñas redes sociais estou todo o día compartindo como é o tema de acceso. Realmente nas miñas redes sociais, se escribes a palabra verde, aparece, que a inteligencia artificial é unha pasada, aparece un asistente digital que che di, mira, se queres ir ao webinar, tens que facer isto, pois poñer o email para que che enviemos o link no día do directo. Pois buscamos plantitis crónica en redes sociais, aí temos toda a información. Clara, moitísimas grazas, como sempre. Gracias a vos. Graciñas.